Sí, o 27. Sí, o 27, no reservado. Sí, os de sempre. Como sempre, sí. Pero apunta por si acaso, atende, Feijóo. Que non está liado nada, home, non está liado nada. A ver, non se perde unha, que non. E se bebe, que beba, veñen a desafogar. Apunta, Pablo Casado. Como que morreu? Que non morreu, home, apunta aí. Veña, atende, Rueda. Que Rueda? De repuesto. Vai ser de... Rueda, como que non hai ninguén? Pero este que dis? Se quedou no sitio de Feijóo. Non, ese ten que vir, apunta. Dá igual, faz sitio, apunta. Mira, no sitio de Rajoy, que este ano non ven. Non chames ti, non. Ten achaques, home, non... Se ven para compromiso e ao final vai que non, que xa non está para isto, non está, que non. Atende, Pablo Iglesias, sí. Ese foi no meu lado, que ser o cachondo. É tolo, que é? É tolo, joder, deixa estar, cada como é. Pedro Sánchez, sí. Pedro Picapiedra, que veñe, sí. Non falla, este ano non falla porque sabe que estamos todos no mesmo barco, non falla, digo cheu que este ano non falla. Veña, Abascal non, se non sabe beber non sabe vivir. A xente que non sabe beber non. Non, aquí vais a pasar ben, non armar lío. El, esa testosterona toda que ten ao gimnasio, como non volve máis, se non sabe. Se non sabe nin apreciar non, ese nada, ese fuera. Pois que aprenda e que volva po ano. A ver se así, ao non chamalo saberás como vai aprenderá, saberás. Bien, oye, que eu, como cando entrei no reservado, xa cos vermús viña así un pouco, e ao salir xa non había con quen contar, ten de rampa para entrar. Non, que ven Echenique, joder. Pois reserva todo. Dá igual, reserva todo. Hostia! Dios, que se me olvidaba, tío. Bárcenas, que ven Bárcenas, tío, claro que se leo, Bárcenas, esa ira imperial, has dicho bar, has dicho cenas, home, Bárcenas, buenísimo, tío, hostias, dalle a cabeceira da mesa, tío, bueno, non, a cabeceira da mesa dalle a caballero, como sempre, porque hai que partirse o nabo, pero da igual, mira, sabes cos pos a factura, poslle factura, e poslle mantenimiento de alcantarillado. Vale? Mantenimiento, alcantarillado e depuración de aguas residuales, o Concello da Cañiza, vale? Como non chegará a 20.000 euros, me cago. Bueno, tipo eso, non pasa nada, a ver, hai que invertir, estamos en eleccións, non pasa nada, tranquilo, mira, e aí, contra as 6 da tarde, unha cousa importantísimo, que non falte da mesa nunca as botellas de galegos, galegas e xente del mundo, atende, as de sí, as da Ribeira Sacra, as de Mencía a Mandi, da bodega Tear, esas seas. E as cervezas, só exclusivamente cerveza artesana Toñito de Poi. Esta xente non é parva e sabe o que é beber. Vale. E aí, contra as 6 da tarde, 6 e media, chamas as da T4. Xa, as azafatas de Iberia, joder! Pero ninguén vai a falar con elas, que vais daqui? Aí non é para falar, se non se entende, como non se vai a entender, home? Como non se vai a entender? Que sí, ti trae. Pois subes ya, pois mira, pois faz outra factura, pois faz dúas. A primeira faz mantenimiento de aguas residuales e purificación, e na segunda factura meteslle desbrose de malas hierbas. Po Concello da Cañiza, igual, para todo. Veña, ala, hasta logo, campeón. Putas eleccións. Hombre guapa. Que linda.